Como actuar ante unha parada cardiorrespiratoria? No hospital de campaña instalado hoxe na Praza Maior amósanos os pasos a seguir. O primeiro é saber se a persoa respira. Achegándonos ao que é a víctima, facendo unha hiperextensión do cuello, é dicir, tirando da cabeza hacia atrás e colocando o noso oído na súa boca e ao mesmo tempo mirando se levanta o peito. En caso de que non respirara, o que teríamos que facer é chamar rapidamente ao 061 e desnudar o que é o peito da víctima e facer o que son as compresións torácicas. Unha intervención inmediata pode salvar unha vida. En unha reunión, en unha comida, fai anos si que houbera un problema con unha pequena de uns 8 ou 10 anos e a verdad que tuvo un atragantamento e tiña unhas lixeiras nocións do tema e a verdad que saquei na adiante. En Galicia o infarto de miocardio é a primeira causa de morte nos homes. Nas mulleres é o ictus, o infarto cerebral. Que todo o mundo sepa pois como debería actuar ante unha parada cardíaca e poñer recursos en ese sentido, dotar de desfiladores semiautomáticos a toda a comunidade autónoma para que en ese caso de unha parada que é a causa máis frecuente de mortalidade no infarto, pois podamos recuperar esos pacientes. Veciños, representantes de varios colectivos sociais e autoridades locais seguiron con interese as instruccións dos técnicos. Desde o Concello que reivindicamos e seguiremos reivindicando hasta que vexamos ese obxectivo cumplido de ter unha hemodinámica 24 horas no Hospital de Lugo, no ULA, porque de nada sirve facer un bon masaxe se despois tarda 2 horas ou máis en chegar a un centro onde poida ser atendido. Moi fundamental nunha provincia que, como todos sabemos, sigue sin contar con hemodinámica ás 24 horas e onde todos temos conciencia xa de que, efectivamente, o tempo de atención, o tempo de resposta á persoa que sufre ese episodio cardíaco é fundamental. Ata as 6 da tarde, calquera persoa pode achegarse á carpa e aprender como facer unha masaxe torácica e manexar un desfibrilador.